Parece que a xente si está bastante máis concienciada no tema dos cans, mantémonos máis ou menos estables no número de animais de cans que nos chegan ao largo do ano, pero de gatos non. No verán, todos os anos nos vemos duplicados ou triplicados o número de gatos, porque nos chegan camadas enteiras, e bueno, ano tras ano, eso non vai cambiando. En cans, máis ou menos a mesma cifra, estamos sobre 140 e algo, digo sobre porque temos varios reservados que se van ir marchando ao largo da semana e tamén van ir entrando outros, pero os 146, máis ou menos, é máis ou menos a cifra que estamos tendo últimamente. De gatos, sí que nos vemos, temos moitos máis que o ano pasado incluso, porque houve un desafiuzamento, chegaron os 22 gatos de golpe, gatos adultos, logo deixaron os 16 abandonados na porta, e logo todos os que xa veñen chegando día a día. E temos case o mesmo número de cans que de gatos, cousa que nunca pasou no refugio. Levamos 174 adopcións. En 2019? Sí. Tanto gatos como os asuntos? Sí, todos. Bueno, cada vez tamén hai máis familias que van adotando gatos, porque depende do tempo que pasen na casa, das súas circunstancias, ás veces é máis doado ter un gato que un can, porque se require un can telo que sacar varias veces ao día, e estás máis atado. Moita xente tamén para pisos e prefiren gato. A ver, si están adotando gatos, pero can segue habendo máis adopcións. Bueno, no refugio sempre se precisa axuda, tanto de voluntarios que veñan botar unha man pois, para sacar os cans, socializar cos gatos, para participar en eventos de difusión do refugio, para recaudar fondos, e logo bueno, necesitamos tamén fondos sempre, os cartos sempre fan falta tanto para alimentación, medicacións, e sempre son benvidos. Calquera axuda tamén, hai xente que prefire doarnos pois, alimentos para os cans e os gatos, que nos ven estupendamente, ou mantiñas, ou bueno, peites para os cans. Todo nos ven.